Despois de máis dun mes en diagnosticar novos casos activos, a situación na Pobra do Caramiñal é hoxe preocupante ao detectarse varios gromos que sitúan o número de casos activos por riba da trintena, cunha incidencia acumulada por riba dos 300 por 100.000 habitantes. Esta situación e as dificultades nun primeiro momento por determinar a cadea de contaxios obrigou aos Sergas a realizar esta pasada fin de semana un cribado poboacional a preto de 7.000 veciños, de idades comprendidas entre os 25 e os 65 anos. Unhas probas que terán continuidade ata o mércores. Xa estamos nunha situación complicada con 31 casos e un incremento exponencial, cunha mala noticia que acabo de confirmar agora, que en Boiro pois tamén está empezando a crecer relacionado co gromo da Pobra, creo que en Ribeira tamén, tocal, pois é un problema, non? Porque nos, o Gallá se tivera mantido só na Pobra, porque senón sabemos que se vai estender máis no tempo. A pé de rúa a situación tamén preocupa. Está preocupado todo o mundo, primeiro incluso por non digamos os hosteleiros, sino calquer tipo de negocio, porque claro, os que andamos dun lado para outro, dirás, como moito nos pode mandar estar na casa, pero non estamos perdendo cartos. Pero hai xente que está perdendo moitos cartos porque alguén non se cuida ou non pon os medios ao seu alcance para que isto baixe máis rápido do que está baixando. Cuidado, sí, cuidado, por suposto. E cuidome, estar algo imprescindible. E facer festas, e sin mascarillas, isto é un escándalo. As autoridades non miran. A culpa teñen as autoridades. Estábamos tan ben e dun golpe ha pasado isto. Esperemos que non sea nada. O Concello xa está a tomar medidas para frear a transmisión do virus. Unha das primeiras medidas tomadas polo Concello foi o peche das instalacións deportivas e os parques infantís. Pero estas restriccións non serán as únicas. O Concello xa puxo en marcha o teletraballo do persoal municipal, evitando na medida do posible a atención presencial. Todo o que son as dependencias municipais están pechadas agora mesmo, a biblioteca solamente vai a dar servicio de préstamo de libros, pero Casa Cultura pechada, Casa Mocidade pechada, Museo pechado, Casa de Turismo pechada, todo está pechado, a xente teletraballando, a maior parte que podemos, damos os servicios mínimos, digamos, aquí nas administracións centrais e establecendo quendas por parellas de traballadores e traballadoras, intentando reducir moitísimos contactos entre eles e co persoas que nos visitan. Dende o Concello confían en que estas medidas poidan frear o máis axiña posible este incremento no número de casos, apelando tamén á responsabilidade de cada un.